Pois aquí o que estamos facendo é un calco sobre plástico que é para ter unha reproducción da rocha, dos grados da rocha. O primeiro paso foi a identificación dos motivos e para eso o mellor é facelo de tarde ou de mañá cando a luz está rasante, porque nese momento é cando se proxectan máis as sombras, entón é cando se identifican mellor os gravados. Se non se pode facer a esa hora, podese recurrir tamén a técnica do espello, que é empregar un espello e proyectar a luz dese espello encima do grabado e logo facer sombra con calquer material, por exemplo con un paraugas, non? Eso tamén consigue un efecto parecido ao do atardecer ou do amanecer. Unha vez que están os motivos ben identificados, nos o que facemos é pasar polo surco un pigmento que é parecido a unha tiza, non? Pero non é unha tiza porque, bueno, o xiz, a tiza, dá na rocha. Entonces o que pregamos é un pigmento inorgánico. Unha vez que está pintado o surco de todos os grabados, eliximos a técnica que queremos empregar. Neste caso estamos facendo o calco sobre plástico, que é unha das técnicas máis populares, por ser tamén unha das máis económicas e máis accesibles. Neste caso tiramos o plástico encima da rocha e facemos un calco simple con un rotulador. Vamos repasando todos os motivos que teñamos antes identificados co xiz. Neste caso temos unha gama de colores distinta pois para marcar o que é o surco, para o que son as roturas, os diques que contén a rocha, as grietas e o contorno da propia pedra. Unha vez que chegamos ao gabinete, estes calcos estas follas plásticas córtanse, escaneámolas nun escáner a cero e volcámolas nun programa de tratamento de imaxe. Bueno, nos últimos anos xeralizáronse bastante os métodos de reproducción en 3D, que algúns deles ainda siguen sendo un pouco caros e inaccesibles, sobre todo se só hai que facer un calco. O que quizás sea máis económico e accesible é a fotogrametría, que consiste en facer un barrido fotográfico da superficie que queremos digitalizar e sacando fotos estereoscópicas, fotos paralelas, a unha distancia máis ou menos igual. Non fai falta tampouco usar trípode, simplemente empregar unha distancia parecida. E utilizando, por exemplo, unha escala como esta, o que lle vai axudar ao programa despois a ubicar os puntos unha vez que o volquemos, non? E o programa, a través dunha serie de algoritmos matemáticos, é capaz de ubicar cada un dos puntos que salen nas fotos e darlle unha profundidade, darlle a terceira dimensión. Entón, ao final o que temos é un modelo en 3D, neste caso da rocha, e que podemos empregar para múltiples cousas, aparte de para visualizar, aínda que non estes en campo, pois para, por exemplo, medir, se tes escalado o modelo, medir cada un dos motivos, medir as profundidades, incluso facer, se é un modelo xa con definición, medir, por exemplo, os surcos, facer estudios sobre como se van deteriorando os surcos, e incluso pois podes estudiar. Se fas un par de modelos cun ano entre eles ou así, incluso podes estudiar o deterioro da conservación do sitio.